Bueno amigos, aquí estamos novamente nesta casa no Centro Cultural de Queixumer dos Pinos e para nós, de verdade, hoxe é un día moi especial. Un día moi especial porque a primeira institución de Galicia está aquí presente no noso centro cultural, un centro cultural humilde, pero con ganas de traballar a prol da música, do folclore, non só popular, sino tamén de todo tipo de expresións artísticas que tanto aquí en Ourense como en toda a provincia e en Galicia se desenvolven habitualmente. Unha terra moi rica nese sentido. E hoxe temos connosco, aquí nesta entrevista, ao presidente do Parlamento Galego, don Miguel Santalices. Hola, moi boas, Miguel, que tal? Encantado de estar aquí. Bueno, a primeira pregunta, que tal esta visita? Que tal te acollen, que tal te sentiches hoxe aquí no Centro Cultural? Eu sentime na casa, indudablemente, porque estamos en Ourense, estamos nunha entidade que preserva e difunde moito o noso patrimonio cultural, como sodes vos, asunto que eu agradeco moito, e moitas das cousas que vos facedes me resultan familiares, porque no aspecto musical escoitar hoxe aquí a muñeira de Cartelle é algo que me emociona, porque meu tío avó, como sabes, era Faustino Santalices, era un músico que tamén lle encantaba todo o tema do folclore e da galeguidade, pois hoxe indudablemente me sinto como se estivera na miña casa. Don Faustino Santalices, historia real, historia non viva, pero sí que perdura o seu legado, e eu creo que perdurará moitísimo tempo, porque foi moi prolífico, non só tamén en música de gaita, sino tamén para zanfoña e grandes composicións. Dentro do Parlamento de Galicia, como traballan dentro do punto de vista cultural, ou como seguen o traballo das entidades culturais dentro do propio Parlamento galego? Hai moita actividade con respecto a eso. Xa non só a través de iniciativas que presentan os distintos grupos, con Inquedanza, no eido cultural, sino desde o propio Parlamento, a través da Presidencia, da Mesa do Parlamento e da Xunta de Portavoces, hai unha preocupación no eido cultural. No en vano, podemos decir que o Parlamento, por dar un dato da importancia que ten a cultura para o Parlamento, pois podemos dicir que temos a mellor colección de arte público, a mellor colección pública. E iso é un traballo que o Parlamento leva facendo ano tras ano e con moito esforzo, pero non en vano non deixa de ser un patrimonio importantísimo, porque aí están os nosos grandes da pintura e, polo tanto, todo ese esforzo que se faga é un esforzo importante. E nós isto, desde o punto de vista cultural, tamén estamos empeñados en seguir cuidando. Poderíamos decir que dentro do Parlamento de Galicia se exerce unha laboura de protectorado sobre determinadas accións de tipo cultural? Mais é competencia da Xunta e a través da Consellería de Cultura e neste caso agora é Consellería de Cultura e Turismo, pero o Parlamento non é alleo ao que pase na sociedade e non debería de ser alleo, e a sociedade na sociedade ten moita importancia as nosas raíces, a nosa cultura, e polo tanto o Parlamento está tamén atento a eso. Nos procuramos facer actos desde o ámbito cultural, procuramos cuidar as nosas raíces. Cada vez que temos un acontecimiento no Parlamento, procuramos que a xente que veña ali teña que ver con o noso folclore, ca nosa música, e neste sentido estamos un pouco preocupados tamén para que dende o punto de vista cultural Galicia este ao nivel que se merece, porque somos unha comunidade que ten moito que aportar nese sentido. Na visita que tivo a ben concedernos e nesa entrevista que cando nos recibiu no Parlamento, evidentemente vimos unha colección pictórica e escultórica realmente impresionante. O que nos quedaba era un pouco, decíamos, bueno, claro, o patrimonio material é algo máis fácil de ter, non? Pero o patrimonio inmaterial, como por exemplo son as cantigas, os bailes, etc., a veces resulta un pouco máis complexo de podelo representar. Do Parlamento organizan algún tipo de actividade para a promoción tamén do que é esta cultura inmaterial, como música popular, baile popular, etc. Cuidámoslo a través da página web, pero nós actividades facemos para cuidar o noso folclore, por exemplo, ou a nosa música, a través dos actos que organizamos. Por exemplo,
Cando é as medallas que entrega o Parlamento, que é un acontecimiento moi importante, dos máis importantes que ten o Parlamento, cuidamos que haya cada ano unha representación do noso folclore. Un ano veo a Coral de Ruada, outro ano ven canto Uxía, o sea, en definitiva, nós non organizamos eventos como pode organizar a Consellería de Cultura ou como poden organizar outros estamentos, pero sí, na medida das nosas posibilidades, tratamos de cuidar o que é o noso patrimonio, neste caso, desde o punto de vista cultural e musical. Ourense é un referente no Parlamento a nivel cultural, porque cando ti pasas por ali realmente ves pinturas e esculturas de moitos artistas ourensanos. Non quere decir que noutras partes de Galicia non haxa grandísimos artistas, que sí que os hai, pero quizáis Ourense ocupa unha parte importante dentro desa parte do Parlamento, non? Sí, somos moi creativos os ourensanos. E Ourense, nun momento determinado, foi coñecido como a Atenas de Galicia. E de Ourense deu uns artistas a nivel pictórico que é moi difícil topalos en outra provincia, non? Estoume referindo, pois, non sei, Xaime Quesada, Virxilio, Prego, toda esta xente, todos estes artistas nos colocaron a un nivel que, desde logo, delo temos que sentirnos orgullosos. E como consecuencia deso, pois, no Parlamento, que é onde está a representatividade tamén de Galicia, que hai unha preocupación a nivel de cuidar o noso patrimonio artístico, pois ten que haber unha representación de Ourense importante. Neste sentido, hai, porque hai moitos cuadros de Quesada, hai cuadros tamén de Prego, hai cuadros de Alexandro, hai cuadros dos nosos pintores máis representativos e dos nosos escultores, Luciños, Acisclo Manzano. Por lo tanto, neso eu a nivel particular, como ourensán que son, me sinto moi orgulloso, pero a nivel tamén como de presidente do Parlamento, que neste caso exercemos a representatividade de todos, tamén me sinto orgulloso da implicación cultural do noso Parlamento. Pois, de verdade, eu creo que eu personalmente, todos os que nos estén vendo a través do noso canal de YouTube, eu creo que lle queda unha idea bastante clara, e se non teñen que ver despois o que é a conferencia, que tamén a van a poder ver. Eu o máximo agradecemento pola súa presencia aquí. Esta casa é a casa de todos os ourensáns, o presidente do Parlamento de Ourensán, polo tanto, tamén é a súa casa, pero tamén de todos os galegos e de toda a xente do Parlamento. Dende este momento o que fago é poñer esta institución a disposición do Parlamento de Galicia, da presidencia que vostede ten neste momento, para calquer tipo de colaboración en calquer acto. Na medida das nosas pequenas posibilidades, aí estaremos para poder poñer o noso grande arena e sentirnos orgullosos de ter a posibilidade de ter unha democracia no que teñamos un Parlamento de Galicia que defende os intereses de todos os galegos e, polo tanto, de todos os ourensáns. Moitas gracias. Moitas gracias. Tomamos boa nota e tamén agradecervos todo o que facedes por conservar e preservar a nosa cultura, as nosas raíces e, sobre todo, por esta galeguidade que día tras día transmitides de generación en xeración. Eso é algo que nos temos que agradecer. Pese aos inconvenientes que sempre hai, vos sempre estades aí, e iso lo agradecemos moito como representantes da sociedade que somos. Nos, o que temos, eu son un pouco a cara visible de Queixumes dos Pinos, pero que sí que podo asegurar é que a clave non está ni máis ni menos que toda o patrimonio personal, de todo o esforzo, traballo, dedicación, ilusión de tanta xente que fai que unha entidade como esta poida seguir adiante. Moitísimas gracias, don Miguel Santalice, moitísimas gracias. E a todos vostedes, eu creo que non se poden perder a conferencia. Foi realmente espléndida, van a coñecer cousas que lle sorprenderán sobre o funcionamento do Parlamento. Quédense con dúas claves: arte e cultura e participación cidadá dentro do Parlamento. Creo que foron quizás dúas das claves desta charla e creo que todos vostedes o deben de seguir. Así que les convido a que sigan neste canal de YouTube a conferencia do presidente do Parlamento de Galicia, don Miguel Santalices, e nos despedimos ata a próxima. Moitas gracias. Gracias, boa noite.
Boas tardes, amigos, boas tardes, señor presidente do Parlamento, señor alcalde de Ourense, queridos amigos, autoridades. Para nós é un día moi especial hoxe en Queixumes dos Pinos e porque para nós que nos visite a segunda personalidade, a segunda institución de Galicia, o presidente da segunda institución de Galicia no noso centro, é un dos fitos históricos máis importantes ao longo dos 24 anos de historia. Se a iso lle sumamos que un home bo e xeneroso, ourensán, que presume de ser ourensán e logo ourense por todos os sitios onde está e que ademais ten unha laboura e unha idea na mente cando nos reunimos con el fai tempo, que é o de trasladar unha imaxe a veces descoñecida como é o que se fai no Parlamento. Cal é a labor do Parlamento? Cal é a labor desa institución que moitas veces a xente da rúa non sabemos realmente cal é o traballo que fan, pois para nós é un placer realmente enorme. Don Miguel Santalices é, ademais de médico de profesión, de unha trayectoria profesional de grande relevancia, leva desempeñado cargos a nivel institucional e político moi importante ao longo da súa trayectoria. Podemos decir que probablemente a culminación chega coa presidencia do Parlamento Galego nesta legislatura, onde asume a responsabilidade de ser a segunda personalidade de Galicia e a primeira se falamos dende o punto de vista da democracia, da elección demócrata, porque o Parlamento Galego é elexido polos cidadáns dunha maneira totalmente democrática nas urnas. Polo tanto, para nós eu creo que é un enorme placer poder contar con el hoxe aquí neste centro. Iniciamos con unha peza coñecida onde a preparamos porque quixemos darlle unha volta ao que é Ourense. Ourense, terra de afiadores, por eso esta canción decía dalle na roda, dalle madeira, eses afiadores que foron polo mundo, pero ao mesmo tempo unha terra moi especial porque a nivel de cultura é a Atenas de Galicia. E seguramente cando escoitemos a conferencia e nos fale sobre unha parte descoñecida como é a labora cultural do Parlamento Galego, eu creo que nos van a sorprender moitas das cousas e moitos dos artistas ourensáns que teñen obras no propio Parlamento Galego. Vamos a iniciar este acto coa interpretación do himno galego por parte de dous músicos de grandísima relevancia. Vamos a pedir que se acerquen ao escenario, si tan amable, Ilduara Perianes e Miguel Sainz. E vamos a pedir que entren tamén membros da agrupación Queixumes dos Pinos que están aí. Ilduara Perianes e Miguel Sainz van a ser os intérpretes dese himno galego. Aproveitamos a ocasión para dar a benvida ao vicepresidente da Diputación, don Jorge Pumar, moitas gracias tamén por estar hoxe aquí connosco, e lle vamos a convidar, se é tan amable, o presidente,
a don Jorge Pumar e a don Jesús Vázquez Abad de acercarse aquí a este escenario para colocarse aquí con estes membros de Queixomas dos Pinos para escoitar a interpretación do himno galego por parte de Ilduara Perianes, a voz, e don Miguel Sáenz, ao piano. Moitísimas gracias. Por favor, les convidamos a todos a que se levanten. Esta interpretación do himno galego por dous artistas ourensáns de grandísimo nivel, como é o profesor Miguel Sáenz do piano
con estudios musicais superiores no conservatorio, xa rematou, creo que a carreira está ahora facendo un posgrado, non? Ou algo así, ou un máster, ainda máis, non? Outras cousas máis. E Duara Periana é unha das voces ourensáns que está na Filarmónica, ou na Sinfónica, perdón, na Orquesta Sinfónica de Galicia. Creo que moitísimas gracias tanto a Miguel como a Duara por a confianza de vir a tocar hoxe neste día tan especial para nós e a cantar. Moitísimas gracias. Vamos a iniciar esta conferencia pois pasándolle a palabra a don Miguel Ángel Santalices Vieira, presidente do Parlamento de Galicia. Casi me vou volver aquí, non sei que la vou pegar aquí. Bueno, póñome aquí porque para que podades visualizar, porque a miña charla vai a ser fundamentalmente tamén para que vos quededes con moitas imaxes. O primeiro, quero dar as gracias a Queixume dos Pinos, a asociación, primeiro por invitarme a que eu veña a falar aquí do Parlamento, porque estamos, como xa moitos de vos sabedes, na fase de explicar o Parlamento á ciudadanía, abrir o Parlamento á ciudadanía. Nós non queremos que o Parlamento sea algo hermético, na que soamente os diputados poidan facer o seu traballo, senón que a sociedade participe tamén do que é o Parlamento. Nese sentido, eu agradeco moito que hoxe me invitarades a que eu vos comente aspectos relacionados co Parlamento, porque isto, en definitiva, é o que na línea na que nos estamos traballando neste momento. Tamén vos dou gracias por o que facedes no eido cultural, no eido musical. Son nosas raíces. Tú dicíalo antes moi ben, fomos a Atenas de Galicia. Somos unha referencia cultural e asociacións como a vosa pois sirven para preservar ese legado que estamos de alguma maneira obligados a cuidar. En ese sentido, tender moito mérito, porque non é un asunto fácil dispoñer de asociacións, porque todos sabemos as dificultades que neste momento hai para todo eso. Pero eu vos agradeco moito, porque facedes unha labor moi interesante. Bueno, veñen os músicos, ahora todos xa se vai echando. Bueno, vou vos contar brevemente. Este é o edificio do Parlamento de Galicia. Como moi ben dixo o presidente, a primeira institución da nosa comunidade autónoma. Iremoslo vendo na medida en que vayan pasando as diapositivas. Vamos ir un pouco máis rápido. Pasa xa a seguinte diapositiva. Bueno, esta é a conferencia na que nos basamos sobre Parlamento. Vamos a definirlo como unha institución que nos queremos que sexa máis aberta. O Parlamento constitúyese no ano 1981, ora vai a facer xa casi 37 anos. O seu primeiro presidente foi don Antonio Rosón, foi un home que durante un certo tempo ocupou incluso o que podía ser presidencia da Xunta e presidencia do Parlamento, porque era unha etapa onde aínda non estaba constituída a Xunta de Galicia. As primeiras eleccións foron en outubro do ano 1981 e, como vemos acordades, moitos dos que estades aquí, outros non, porque o mellor ainda non habían nacido, pois é cando saliu elexido o presidente Gerardo Fernández Albor, que, como ben sabedes, fallecido ainda non fai agora un ano. Pasa así. O primeiro anteproxecto do Estatuto, que é o que nos define a nós e como as competencias que ten a nosa propia comunidade autónoma, someteuse a referéndum o 28 de xullo do 1936, pero sabedes que este fracasou por o tema da guerra civil e entonces o que se aproba despois e se somete a plebiscito é xa no ano 1980. Vamos a celebrar agora no 21 de decembro, coincide co aniversario de onde se aprobou por voto da ciudadanía o Estatuto de Autonomía. Faremos un acto, evidentemente, no Parlamento, e dende aquela Galicia é unha comunidade histórica. Histórica significa que nós temos as nosas propias competencias e temos a nosa propia capacidade de aprobar as nosas leyes. Estas son as distintas sedes que tuvo o Parlamento. O primeiro foi o Pazo de Xermírez, está por aquela zona no Casco Vello de Santiago. Logo pasou
o Pazo de Fonseca, que é onde está hoxe a universidade, é onde estuvo a Facultade de Farmacia durante moitos anos, son as dúas primeiras sedes que tuvo o Parlamento, hasta que, alá por o ano 1983, tras un acordo co Ministerio de Defensa, se compra un cuartel, que era o cuartel que había na calle do Hórreo, en Santiago, e se transforma no que é o actual Parlamento. Arriba son as fotografías originales, en blanco e negro, para que vexades como foi evolucionando, e a última, evidentemente, é o noso Parlamento actual. Como vedes, as cousas foron cambiando para mellor, nese sentido. Isto é, bueno, a historia do edificio do Parlamento é antigua. Empezou sendo unha escola de veterinaria, pero como non había moita demanda, decidiuse transformar no que é un cuartel que pasou ao exército no ano 1925. Entre outras cousas, no edificio que hoxe está o Parlamento acolleronse moitas cousas importantes, entre eles a máis importante, unha misión biolóxica que é a de Cruz Gallastegui, que foi unha misión, desde logo, de unha importancia capital para a saúde pública, e este tamén a foto, digamos, o esquema do que foi a reforma do noso Parlamento, que foi unha reforma que tuvo un Premio Nacional de Arquitectura, como iremos vendo despois como quedou reformado o que era un antigo cuartel. A reforma fixo un arquitecto galego, que é Andrés Reboredo, e colaborou con el un arquitecto ourensán, que é Iago Seara, que colaborou con el, sobre todo para poder integrar ben o que eran pedra e madeira, porque o noso edificio é un edificio emblemático que había que cuidar, e a verdade é que fixeron un traballo moi interesante. Pasa outro. Estos son os patios do Parlamento. Eu vou enseñando porque é bo que teñades un reflexo, unha idea do edificio que temos. Destaco moito os patios, porque son uns patios especialmente ben cuidados. Se vos dades, xa vos invitarei a que visitedes o Parlamento en directo, que como se ve moito mellor, pero chama a atención a toda a xente o ben cuidado que está o noso Parlamento, e é verdade. E eu isto sempre o destaco porque quero pôr en valor o traballo que fan a xente, os funcionarios que traballan no Parlamento, porque en concreto na área de mantenimiento, que é onde podíamos falar que son os que cuidan estes patios, só traballan 2 persoas, pero estas 2 persoas teñen un especial cuidado de ter isto, como vedes, algo que todas as visitas que veñen ali quedan admiradas de como temos cuidado o Parlamento. Por iso eu sempre lle rindo en cada charla que dou unha homenaxe a eses magníficos traballadores. Estas son as nosas bibliotecas. Temos unhas das mellores bibliotecas que hai na comunidade autónoma, porque, os diputados requerían, vamos a decirlo, moita documentación, moito libro. Hoxe o libro, a verdad, utilízase moi pouco porque tira moito máis do internet, tira moito máis de outras, pero temos posiblemente unhas das mellores bibliotecas na que se pode destacar a conjunción da madeira. E esta de aquí abaixo da dereita, a vosa dereita, esa é a mesa do profesor Carballo Calero, un historiador galego, un home moi vinculado á nosa cultura e á nosa lingua, que cedeu ao Parlamento a súa biblioteca. Entón, témola e cuidámola dun xeito especial porque nos parece que é algo que temos que preservar. Paso outro. Este é o Salón dos Reyes, que, como vedes, podese ver o chao, está impecable. E este salón é onde toma posesión o presidente da Xunta e onde toma posesión despois de haberla tomado no hemiciclo, é onde facemos, digamos, os eventos importantes no Parlamento, as charlas, as conferencias, as reunións, digamos, que veñen conferenciantes do exterior, facémolas neste Salón dos Reyes. Pasa outro. Temos moito arte no Parlamento. Antes comentaba o presidente que hai moita carga de ourensanía, para dicirlo, no Parlamento. E é verdade, porque, desde o frontispicio, a entrada
inicial, que é unha obra de Buciños, que é un escultor de aquí, pois pode ver que estas son pezas, bueno, Buciños ten moita obra no Parlamento, e a Cisclo Manzano, que é outro escultor tamén de aquí de Ourense, pois ten moita peza tamén. Estas son dúas das súas esculturas, teñen moita máis, pasa outra. Estas tamén son esculturas, unha é de Leiro e outra é de Silverio Rivas, son esculturas, bueno, xa de escultores moi consagrados, pasa outra. Esta é unha vidrieira, a vidrieira está feita por Isaac Díaz Pardo, e esta vidrieira é a que de lao a lao preside o que é o hemiciclo onde estamos 75 diputados cando nos reunimos en pleno. É unha vidrieira que a mí me gusta por o significado que ten con respecto a nosa terra. Paso outra. Estas son vidrieiras de Laxeiro. Laxeiro era un pintor emblemático en Galicia e utilizáronse estas unhas copias que había para facer estas vidrieiras que desde logo lle dan un realce especial ao Parlamento. Pasa. Este é un dos cuadros, o meu predilecto, do Parlamento. É un cuadro de Xaime Casada, que é o Can Azul. Este cuadro é quizá o mellor cuadro que temos hoxe no Parlamento, por lo menos para mí. Eu era moi amigo de Xaime Casada e conozco moi ben a historia deste cuadro. Este cuadro tardou 4 anos en pintalo e é un cuadro que reflexa desde as catástrofes da guerra, que se poden ver naqueles avións que circulan por ali por o principio, hasta a ternura desas rapazas e deses magos que están, o sea, mezcla ternura con horror, reflexo do que é a vida que ten as súas etapas de dureza e as súas etapas de dolor. E por o medio a guerra. Jaime era un home pacifista e el tiña unha condena permanente contra os actos bélicos, e este cuadro é un reflexo moi grande de súa obra. E destaca sobre todo o Can Azul, porque por eso o cuadro ten o título do Can Azul. Se o vedes, o can parece que como se quixera salir do cuadro. É unha imaxe, en certo modo, desgarrador. Para mí é un cuadro perfecto. 4 anos tardou en pintalo e é unha maravilla. Pasa. Este é outro, este cuadro é propiedade da Fundación, pero está en depósito, está prestado ali no Parlamento, e é un dos cuadros que eu teño no meu despacho. O presidente do Parlamento ten digamos, a prerrogativa de poder escoller que cuadros están no seu despacho. E este é un dos cuadros que eu teño no meu despacho, por a amistad que eu tiña con Jaime, porque me parece que Jaime é un dos mellores pintores que deu Galicia de todos os tempos, e por eso creo que este cuadro ademais ten un simbolismo especial, porque ese neno que está aí é o seu fillo Xeimiño, que morre prematuramente aos 29 anos, e entonces é un pouco, eso foi para Xaime algo desgarrador. Eu creo que foi, en definitiva, o que o levou deste mundo, porque non foi capaz de superar ese trauma, e é un pouco un homenaxe que eu lle fago, e por eso teño no meu despacho. Pasa outra. Estes son cuadros xa de Laxeiro, pasa. Estes son cuadros de Felipe Criado, como vedes son todos pintores de un reconocido prestixio, pasa. Olmeiro, tamén, outro pintor extraordinario, pasa. Pasa outra. Sucasas, este é un cuadro moi costumbrista, este é un cuadro que reflexa a situación da nosa terra. Como vedes, todos os cuadros da colección de arte do Parlamento teñen todos o seu mensaxe. Pasa. Este é outro cuadro que está no meu despacho, tamén, é dun pintor de Lalín, que é Antón Lamazares, que Antón Lamazares non se caracteriza polo seu dibuixo, pero sí polo seu colorido. E este cuadro o que reflexe é o verde de Lalín, en concreto de Maceira, que é de onde ir. E a verdade é que o cuadro, a conjunción esta do verde, queda precioso. Pasa. E este é tamén do outro Lensán, de Alexandre, un cuadro, bueno, el chama yo home con paraguas, de verdade, de fillo, que é o que destaca do cuadro, pero eu tamén lle poría que eso mesmo semella como se estuviéramos ante unha ventisca. A verdade é que ten ese... Pero, bueno, é un cuadro que tamén é moi interesante. É, como vedes, moito pintor orensano. Pasa, por favor. Bueno, e agora falamos un pouco do Parlamento. Pasa a seguinte xa. Somos 75 diputados, escóllense os diputados nas 4
nas 4 provincias. Neste momento, como sabedes, a composición é que o Partido Popular ten 41 diputados, o Partido Socialista ten 14, a coalición En Marea ten outros 14 e o Bloque Nacionalista Galego ten 6 diputados. Isto é un esquema de como está constituído o Parlamento. Pasa así. As principales funcións do Parlamento, indudablemente, é elaborar as leis de Galicia, ven os proxectos de lei e ven as proposicións de lei. Esta é a causa fundamental que ten de por que existe o Parlamento, é para elaborar leyes que vayan en beneficio da nosa comunidade autónoma. Pasa outra diapositiva. Bueno, e este é como se fai a tramitación dunha lei, que é un pouco engorroso. Ten que empezar con unha proposta do Goberno, ten que volver ao pleno do Parlamento e depois ten que volver ao Goberno e ten unha serie de trámites de enmendas que pode haber polo camiño, un proceso un pouco engorroso, pero que en definitiva que sepades que hai unha tramitación dunha lei é complexa e que pode ter aportacións desde o Goberno, aportacións dos grupos parlamentarios e aportación, como veremos máis adiante, tamén incluso da ciudadanía. Pasa outra diapositiva. Bueno, estas son as leyes todas que se foron aprobando desde que está constituído o Parlamento. Son máis de 400 leis. Hai leis moi importantes, pero non é cuestión de que agora as enumeremos aquí, pero desde a lei de saúde, desde a lei de portos, desde a lei dos presupostos, son moitas as leis que se aproban. Pasa outra vez. E unha función importante é que o Parlamento é onde se elixe o presidente da Xunta. O presidente da Xunta é elixido no Parlamento. Ten que ter unha maioría para poder ser elixido, que hai moita xente que confunde que o presidente da Xunta vótase porque vai nunha lista dun partido político, pero realmente cando o presidente da Xunta sai investido é cando pasa o trámite parlamentario. Non é a primeira vez que un presidente ten máis votos, pero despois non sai elexido porque no Parlamento, uníndose todos os demais grupos, pois deciden que non sea presidente. Está pasando neste momento en Madrid, pasou aquí cando foi o presidente Fraga, que por uns puñados de votos nos quedamos con 37 escanos, pero os outros uníronse todos e tuveron 38, e ao final gobernou o presidente Turín. Pasa a siguiente diapositiva. Estos son os presidentes que tuvo a Xunta de Galicia desde a súa constitución. O primeiro foi don Gerardo Fernández Albor. Si excluímos a etapa preautonómica, que foi outro ourensán, que era don José Quiroga, pero, bueno, constituído e elexido polo Parlamento, o primeiro presidente foi don Gerardo Fernández Albor. Como ben sabedes, hubo unha moción de censura, o que o levou á presidencia a Fernando González Laxe, e despois xa no ano 90 xa ven o presidente Fraga, que é presidente ininterrumpidamente hasta o ano 2005. Estas son todas fotos, salvo a primeira, que é en Gelmírez. Todas as demais son fotos xa feitas no edificio actual do Parlamento na Sala dos Reis. Pasa. E isto é Touriño, presidente cando foi cando Manuel Fraga gana as eleccións, pero non acada os escanos suficientes no Parlamento para poder ser elexido, e entre Emilio Pérez Touriño e depois o presidente Núñez Feijóo, que é o presidente na actualidade, que asistiu á súa toma de posesión o presidente Rajoy. Pasa. Bueno, outras das funcións que ten o Parlamento é controlar a acción do Goberno, e isto podemos facer mediante preguntas que se lle fai ao Goberno, pedindo documentación, interpelando os conselleiros, facéndolles as oportunas mocións. En definitiva, unha serie de trámites parlamentarios que o que buscan é que o Parlamento exerza unha control sobre a acción sobre o Goberno que nun momento determinado están facendo que ostente a presidencia da Xunta. Pasa. E outra das funcións importantes é aprobar o presupuesto da comunidade autónoma. Quizá o máis importante, sin presupuestos non hai acción de Goberno. E estes presupuestos agora entramos na fase de debatelos. Os presupuestos teñen unha tramitación tamén moi engorrosa, pero é un dos trámites máis importantes para a comunidade autónoma. Tamén ten o Parlamento unha función de elección de determinados cargos. Por exemplo, o Parlamento ha de elixir o valedor do pobo, ha de elixir o membro dos Consellos de Contas e os integrantes dos Consellos dos sistemas universitarios
de Galicia, así como tamén os senadores autonómicos. Hai senadores autonómicos por a nosa comunidade que teñen que ser elegidos mediante votación no Parlamento. Pasa así. E esta é unha modalidade nova na que eu sí que aquí vos quero comentar cousas que sí que quero que se teñen moita trascendencia. Outro é algo que leva toda a vida funcionando, pero isto é novedoso. E é como os ciudadanos poden participar no noso Parlamento. E podense participar. Antes, para poder facer unha iniciativa legislativa popular, necesitábanse 15.000 firmas. Nos parecían que eran moitas e decidimos baixalas a 10.000. Puxe, para tramitar unha iniciativa legislativa popular, necesitanse 10.000 firmas. É máis asequible. Non se requere tanta firma. E introducimos algo novo, que é unha proposición non de lei de iniciativa popular. Que é unha proposición non de lei? É un trámite parlamentario no que ao goberno se lle pide algo. E o goberno, se se aproba no Parlamento, está obligado a cumprir eso que se lle pide. Como se pode tramitar esta proposición de lei que surja do povo? Teñen que ser reunidas 2.500 firmas. Esa non é unha cifra descabellada, 2.500 firmas. Xa tramitamos varias, E esas 2.500 firmas transformanse nunha iniciativa popular que algún grupo, se o considera interesante esa proposta, acolle e a tramita no Parlamento, a leva ao pleno. Pero cando se vai a debatir, non pode dicir que isto é unha proposta do PSOE ou é unha proposta do PP ou é do Bloque, non. Ten que dicir que é unha proposta que xurde, non sei, por exemplo, da Asociación Queixume dos Pinos. Vamos a supoñer que vos asociades, reunides 2.500 firmas, e formulades unha proposición non de lei para cambiar algo no eido cultural en Galicia. Eso, se reunides as 2.500 firmas, e algún dos grupos que ten representación no Parlamento vola compra e o leva ao debate ao pleno, e se aproba, o goberno ten que cumplir, pero na tramitación ten que dicir que eso surdiu de aquí. Non pode dicir que é do PSOE ou que é do PP. Porque nos pareceu que é un tema interesante. Tamén permitimos aos ciudadanos a través da nosa página web, mediante un apartado que o legisla con nós, que poidan participar na elaboración das leyes. E isto non é un asunto menor, porque os ciudadanos a veces teñen bastante máis sentido común cos políticos. E non é a primeira vez, a mí me ten pasado, que na tramitación dunha lei a sugerencia que me fai un ciudadano é clave para que salga unha mellor lei. Eu poño o exemplo sempre do que é a lei, que eu era ponente cando era portavoz de Sanidade, da lei de os enfermos terminados no proceso final da vida. Esa era unha lei moi controvertida, porque nós autorizábamos o que é a sedación paliativa e a sedación na agonía, que é axudarlle a unha persona na fase final da súa vida, pero non implantar a eutanasia, porque a eutanasia era a morte provocada deliberadamente. Entón, nós, unha vez que aceptamos eso, estábamos tramitando a lei, e unha señora aquí en Ourense, e veu por a calle, e a mí vou dicir quen é, que era Amelia Belmonte, en paz descanse. Me parou e me dixo: estades facendo unha lei orientada somente a que a xente morre nos hospitais, pero a xente morre nas residencias da terceira edad, a xente morre nos seus domicilios. Entonces, debedes de permitir tamén que os médicos da atención primaria, os médicos que traballan, que son os que volven a diario, e que son os que van a asistencia a domicilio e demais, poidan tamén facer ese tipo de sedación, porque están perfectamente capacitados para eso. Esa me pareceu unha aportación interesantísima, porque así abriu-nos os ollos a algo no que nós estábamos absolutamente cegos. Estábamos pensando que a morte só se produce no hospital. Fíxate tú que barbaridade. Pois eso eu incorporei a lei e eso foi aprobado por maioría, unanimidade de todo o Parlamento. E hoxe, os médicos da atención primaria, os nosos médicos, os que nos ven a diario, poden, no caso que sea oportuno facelo, pois facer a sedación paliativa e sedación na agonía. Por lo tanto, vos podedes aportar moito sobre as leyes que se están tramitando, porque vos sois ciudadanos que vivides na nosa comunidade, tendes unha visión a veces moito máis realista das cousas que a que temos nós, que estamos en Santiago e non percibimos o que percibe a sociedade, que neste sentido está moito máis cercana das cousas reais. Por lo tanto, non escapedes moito deste asunto, porque ten
a súa importancia. E tamén se pode facer, participar nas preguntas ao goberno. Hasta a fecha, hasta fai pouco, somente se lle podía preguntar ao goberno aos deputados. Ahora, cualquier ciudadano pode formularle unha pregunta ao goberno sempre que esa pregunta sea comprada, entre comillas, por algún dos deputados que teñen representación no Parlamento, que están presentes no Parlamento. E cando tramite a pregunta ten que dicir de onde ven, quen é o ciudadano que formula esa pregunta. Por lo tanto, isto de participación ciudadana a mí me parece moi interesante. E isto sí que é abrir o Parlamento á sociedade, que é que vos podades participar na elaboración das leis, facerle preguntas ao goberno, e se considerades que unha cousa é moi necesaria e debe ser tramitada, poder facelo a través dunha iniciativa legislativa popular, sempre que reunades 2.500 firmas. Isto creo que é un proceso novedoso, está tendo éxito, xa se tramitaron 4 ou 5 propostas de proposicións non de lei de iniciativa popular, e todas foron aprobadas, e iso obriga ao goberno a cumprila. Pasa así. Bueno, pasa isto. Bueno, o Parlamento está organizado nunha presidencia, que neste caso me corresponde a mí, e fundamentalmente, controlar, vigilar o cumprimento do regulamento, moderar os plenos e exercer a representatividade do Parlamento. Iso é unha foto do meu despacho. Pasa. Estos son os que foron presidentes do Parlamento. O primeiro foi don Antonio Rosón. Como veredes, hai bastante ourensán tamén nisto. O primeiro foi don Antonio Rosón, que era de Lugo. Depois foi don Vitorino Núñez, que era un ourensano. Foi durante anos presidente do Parlamento. Pasa. E aquí están todos os demais. Esta foi o día que se lle entregaron as medallas aos presidentes do Parlamento. Está Tomás Pérez Vidal, que é o primeiro da izquierda, ourensán tamén, García Leira, que é o que está ao lado de Tomás, o segundo pola esquerda, está Pilar Rojo, o presidente da Xunta, que ese día estaba con nós, estou eu, e Dolores Villarino, que é da dereita de todo, que foi presidenta cando gobernou o bipartito aquí, que foi Dolores Villarino, unha diputada por Pontevedra. Pasa. A mesa do Parlamento é que está aí, compóñena o presidente, os dous vicepresidentes, as dúas vicepresidencias e tamén o letrado e as dúas vicesecretarias. Estos son os que están aí na foto. E a función, basicamente, é interpretar o regulamento e exercer o control sobre a actividade parlamentaria. Pasa. A Xunta de Portavoces, esta sí que ten moita importancia tamén, porque é o representante de todos os grupos políticos. Son os portavoces de todos os grupos políticos. Nos reunimos cada 15 días e aí a función fundamental da Xunta de Portavoces é ordenar que temas vamos a tratar nos plenos. E eso se acorda na Xunta de Portavoces. Decidimos, falar de un tema de sanidade, ten que pasar por a Xunta de Portavoces, ou decidimos falar dun tema, agora, o de Alcoa, por exemplo, que todo eso ten que pasar sempre por a Xunta de Portavoces, que é o órgano soberano para acadar o que levamos ao pleno. Pasa. Isto é o plenario, que é o máis importante. Todo o que se acorde no pleno é soberano, e as funcións as que comentei antes. A función legislativa é control ao goberno e a función electiva. Esta é unha visión do noso plenario que, cando vexades en directo, non é tan grande como parece aquí, pero si hai que dicir que é un plenario cómodo, é un salón de plenos cómodo para exercer a función que nos corresponde neste caso. Pasa. Hai distintas comisións parlamentarias. Cada comisión, o Parlamento funciona en pleno, que nos reunimos cada 15 días, os martes e os mércores, e aparte hai comisións. As comisións, hai unha comisión de sanidade, unha comisión de educación, unha comisión de cultura, e as comisións están integradas por, hai 7 diputados do PP, 2 de Marea, 2 do Partido Socialista e 1 do BNG. Isto é proporcional ao número de diputados que temos no Parlamento. Hai maioría nas comisións e hai maioría tamén no plenario. Pasa. Estas son as distintas comisións que hai. Hai 8 permanentes e outras que non son permanentes e que están en función das necesidades que vayan surgir. Podedes ver todas. E comisións, estas son as que non son xa permanentes, que surden en cualquier momento, se o aproba
o plenario, teno que aprobar sempre o plenario. Pasa. Hai tamén comisións de investigación, hai dúas sobre a marcha, unha é a do Marisquiño e outra é a Comisión de Sanidade, e estas teñen que ser tamén aprobadas por o Pleno, e os grupos teñen dereito a pedir unha comisión de investigación por legislatura. Pasa. A Diputación Permanente funciona cando o Parlamento non está activo, por exemplo, se ahora se decide disolver o Parlamento porque vamos a unhas novas eleccións, funciona a Diputación Permanente. Non podemos estar sin Parlamento. Non estamos os 75 diputados, pero ten que haber unha representación dun número de diputados que é o que se denomina a Diputación Permanente. Para que? Para garantir que a soberanía que reside no pueblo, a través dos seus representantes, que é no Parlamento, siga viva. Porque senón, podría ser un momento que non hai Parlamento e podíase facer aquí cualquier cousa. Entón, este é o que garantiza que sempre haberá Parlamento. Pasa, por favor. Pasa outra. Algo che pasou aí. Bueno, grupos parlamentarios, estos son os que os comentei antes. Hai o grupo parlamentario do BNG, o de Marea, e, por certo, o de Marea é unha cousa curiosa, porque o comento como unha anécdota, porque houve unha reclamación porque o anagrama de Marea, se vos fixades, é moi parecido ao dunha cerveza. Hai unha cerveza que non sei, non acordo, que é Mao, non unha cerveza. Bueno, é moi parecido. E a Casa Mao fixo un requerimiento a ver como se podía utilizar eso, pero ao final creo que se salvou a situación porque o color é distinto. Creo que un é roxo, o outro é roxo, e este é de color azul. Pero hai que, en cualquier momento pode surdir calquer historia. Para isto son os grupos que temos neste grupo. Pasa. Bueno, este é o traballo que temos feito hasta este momento. Estas son as horas de pleno que se leva feito de legislatura na novena e as horas das comisións. Hai traballo, a xente, por iso estou moi interesado en que se conozca o Parlamento e o que facemos ali. Hai moitas horas de debate, hai moitas horas de comisión. Isto aquí é onde se pode ver. Pasa. E eu tamén o defino como o noso é un Parlamento moi eficiente, porque nós somos o que co menor custe o que en realidade máis producimos a nivel de leis. Porque, por exemplo, un diputado no Parlamento galego custa, non é o que cobre, un diputado custa 230.000 euros ao ano. O custe do diputado é de coller todo o presuposto do Parlamento e dividilo por o número de diputados, que somos 75. O coste ven sendo 235.000 euros ao ano. Pero se o comparamos, por exemplo, con outros parlamentos, por exemplo, co do País Vasco, que ten o mismo número de diputados que a nós, 75, ali o custe dun diputado é de 450.000 euros. Casi o doble que a nós, máis do doble. En Cataluña, moito máis caro, e en Andalucía tamén moito máis caro. Por iso, eu destaco isto. Nós somos un parlamento que é o que menos lle custa as arcas públicas, pero é o parlamento que máis tempo de traballo legislativo ten. E isto ainda nadie mo rebatiu. Porque isto saben todos os outros presidentes dos outros parlamentos, porque nos reunimos periódicamente, e este é un dato que eu o quero destacar, que o noso é o Parlamento que menos custa e, en definitiva, o que máis leis ten feito e o que máis debate parlamentario fai. E ese é o custe, o que menos custa. Por lo tanto, o que é de justicia tamén hai que destacarlo. Pasa. Aquí está a comparativa, que entendes os importes que eu máis ou menos vos dicía antes, 450.000 no País Vasco, así hasta Galicia, mirad o lugar que ocupa Galicia. Claro, non é comparable, as outras son comunidades moito máis pequenas. Pasa. Bueno, e agora estamos, como xa vos comentei, na estrategia de que nos veñan a ver. Todo isto está moi ben, pero nós queremos que se sepa o que facemos ali. Entón estamos no programa de visitas guiadas. Todos os lunes, se alguén decide visitar o Parlamento, pode ir ali ás dependencias do Parlamento e dicir, quero visitar o Parlamento. E ali, as dependencias, a xente que traballa con nós, lle dirá,
hai neste momento disponibles este turno, este turno ou este turno. Temos 3 turnos ese lunes. Se algún dos turnos lle encaixa, pois perfectamente esa persona súmase e visita o Parlamento. Por lo tanto, isto está crecendo isto. Isto é un pouco antigo. Levamos neste momento 17.000 visitas. Esperamos chegar, se pode ser, ás 19 a final de ano. Esta é unha política de portas abertas que non nos está indo nada mal, pero por eso intensificamos moito que nos veñan ver pasa. Isto xa comentei, política de portas abertas, todos os luz se poden escribir, pasa. E tamén o Parlamento estamos nunha fase de compromiso social, porque sabemos que hai a nivel da discapacidade, por exemplo, eu estou bastante sensibilizado con este tema, porque eu fui director do psiquiátrico de Toén, fui 7 anos director, e un sabe o que é o mundo da saúde mental cando se pasa por ali. Unha vez que se está ali, se sabe o que sufren as familias, se sabe que é o entorno da saúde mental e que podíamos facer nós dentro do Parlamento? Pois, dentro do Parlamento, o único que eu podía facer era que eso se visualizara. Non podemos cambiar, pero se desde a primeira institución damos unha imaxe de que a discapacidade está aí e que a sociedade ten que se implicar cada discapacidade, pois estaríamos facendo unha cousa positiva. E nos puxemos a ello e sacamos por primeira vez unha plaza de Uxier. Uxier é unha especie de celador que temos moitos no Parlamento, pero dixemos, por que non nos sacamos por unha persona con discapacidade? Que só se poden presentar personas con discapacidade. Era unha experiencia arriesgada, pero nos saliu ben. Limitámonos solamente a persoas con discapacidade intelectual e ganou a plaza un rapaz, un síndrome de Down, que está facendo hoxe un traballo magnífico. Que quixemos facer con isto? O Parlamento non iba a arreglar o problema de discapacidade, pero o Parlamento iba a dicirlle á sociedade, sabíamos que isto iba a ter unha repercusión e un eco mediático moi grande, e efectivamente tuvo, porque lle fixaron entrevista de todo lado, e a xente visualizou que a primeira institución da comunidade autónoma se comprometía co mundo da discapacidade. E entonces, eso creo que foi interesante. E como consecuencia deso, empezamos a firmar convenios con distintas asociacións que traballan no mundo da discapacidade. E ben que o agradecen, inda que o único que fixemos foi ese gesto. Pero hai que reconocer que esta xente fai un traballo, desde logo, magnífico, exemplar, na sombra, non é un traballo moitas veces reconocido, pero desde logo nós creo que darlle todo o apoio era o mínimo que podíamos facer. E, bueno, estamos tamén na línea de levar o Parlamento á rúa. Esta charla é consecuencia deso. Nós queremos que ali onde nos chamen iremos a contar o que é o Parlamento. Faremos tamén exposicións itinerantes do que é o traballo que facemos ali e das cousas culturales que temos e, dende logo, nesta línea seguiremos traballando, porque penso que a xente tamén o agradece isto. Pasa. E tamén, claro, cada presidente deixa a súa impronta. Eu, como médico, pois creo que era unha obligación deixar algo que fose tamén beneficioso para a sociedade. E o primeiro que pensei é: como é posible que un diputado non sepa facer unha maniobra de resucitación? Se alguén cae ahora aquí, isto pode pasar, nos estamos sempre onde hai moita xente, estamos en mítines, estamos en múltiples reunións onde hai miles de personas, de súpeto cae unha persoa, un diputado non sabe que facer, como actuar nun caso destes. Pois dixemos, vamos a pôr aos diputados a que conozcan como se fai unha maniobra de resucitación cardiopulmonar. E entraron, porque eu, entre outras cousas, lle dixen, é un truco pequeno, lle dixen: non sabedes a cantidad de votos que podedes ganar se volver facendo unha resucitación dese tipo e ainda encima se salva o paciente. Quedades como uns héroes. Bueno, e entraron. Creo que eso é bo. Como manexar un desfibrilador? Isto ten que saber un
un diputado, porque nós estamos no medio da xente, en cualquier momento pode suceder un episodio de verso. Uxe casi todos os diputados saben facer a maniobra, todos, e a máis é ben sencilla, e saben manexar un desfibrilador. Por lo tanto, nese sentido, creo que damos un paso positivo. Doar sangre, non hai nada máis altruista que donar o que pode salvar moitas vidas. E no Parlamento se dona moita sangre e, ademais, abrimos as portas ese día para que a xente que pasa por a calle, ao ver ali o coche, pois tamén acceda e done sangre. Entón, nese sentido, fixamos campañas importantes tamén. O melanoma, o daño que fai o sol. Si desde a primeira institución concienciamos a xente de que o sol é moi agradable, pero se non o tomamos con cuidado é perjudicial, pero dunha maneira espectacular, porque pode provocar cancro, como é o melanoma, pois estes mensaxes lanzados desde o Parlamento é fundamental. E eu creo que isto tamén todos nos concienciamos de que o teníamos que facer, como a dieta cardiosaludable, como vacunarse. Como non nos vamos a vacunar? Hai que vacunarse. Esa bobada que dixo unha señora, que non sei como ainda sigue sendo diputada, unha diputada do Parlamento Europeo, non se pode dicir unha bobada deste calibre, pero eu como médico non lle podo consentir que unha señora diga que a vacunación non vale para nada, que eso tenemos que dicir que levamos toda a vida estudiando para eso. A vacunación salva e evita un montón de enfermedades. Non impide que teñas a gripe, pero vas a ter unha gripe moito máis atenuada e sin complicacións. Por lo tanto, a partir de determinados anos e as persoas que estamos en contacto con moita xente deberíamos de vacunarse como se vacuna o personal sanitario, ainda que sea novo, que non teña os 60 anos. Entón, este mensaxe de tipo positivo dentro do Parlamento tamén os estamos lanzando. Pasa a siguiente. E como conclusións, bueno, pois o que eu vos estaba contando. Orgulloso de que teñamos o Parlamento máis eficiente. Isto de abrirnos á sociedade, creo que está nos costando, non vou dicir que non, porque é un cambio conceptual, pero creo que a xente está ben valorando isto positivamente. Temos que ter máis presencia na sociedade galega. A sociedade non pode percibir que os diputados son os señores que están en Santiago, os que é moi difícil de chegar ali. A sociedade ten que ver aos diputados, canto máis cerca mellor. E se te dicen algo desagradable, pois tens que aguantarlo, porque a xente tamén ten as súas cousas, e a xente sufre, entonces é normal, e os diputados somos elegidos por a sociedade, entonces hai que saber aguantar. Máis participativo, que a sociedade poida participar, e sobre todo tamén moito máis apostar por a lingua, por a cultura e por o arte. Non sei, non creo que quede xa máis diapositivas. Pasa. Este é o que vos quería contar. Moitas gracias. Bueno, despois desta fantástica intervención do presidente do Parlamento Galego, don Miguel Santalices, vamos a ter un turno de preguntas, pero antes, se nos permiten, vamos a tomar un pequeno relax cunha música galega. Eu vou pedir, se son tan amables, de pasar un cuarteto de música tradicional que se vai acercar aquí da agrupación Queixumes dos Pinos, porque vamos a interpretar unha obra, unha peza, unha muñeira dunha personalidade moi importante dentro da música galega, curiosamente familiar de don Miguel Santalices. Van interpretar os nosos músicos unha peza que se chama Muiñeira de Cartelle, de Faustino Santalices. Espero que lles guste. Vai para vostede, señor presidente.
Bueno, despois desta interpretación, lle vou a pedir se o presidente do Parlamento é tan amable para vir para aquí. Bueno, pois, o mellor sí, teño que volveros chamar, non sei. Vou a pedir se, por favor, encenden as luces de sala, se son tan amables. Manuel, se podes encender as luces de sala un segundiño, porque vamos a iniciar unha ronda de preguntas. Para que todos aqueles que teñan calquer pregunta que facerlle ao presidente, e el tan amablemente, porque me dixo, ti fai o que queiras conmigo, entonces eu creo que toda a xente que veña, pois que teña calquer dúbida, calquer pregunta, que a conteste, e o presidente vai a facer de maneira totalmente, encarecidamente moi alegre, non? Xa, sí. Así que, polo tanto, iniciamos a roda de pregunta. Levantade a man aqueles que... Manoli, vas a facer unha pregunta. Ala vou, cariño. A ver, ven para aquí, Manoli. Dille aí, que lle vas facer a pregunta? Que se está enfermo, por ejemplo, los niños que no saben respirar. A ver, que los niños que no saben respirar, que a veces están enfermos, que si se preocupan desde el Parlamento, ¿quieres saberlo? Sí. A ver, ahora vamos a ver qué contesta Miguel. Bueno, eso máis dentro do goberno, desde a Consellería de Sanidade. Pero, home, eu creo que temos uns bons servicios médicos, e tanto a nivel de médico de cabeceira como a nivel de pediatría. Eu creo que nese sentido, home, se un neno ten problemas respiratorios, pero non vexo que haya moitos problemas respiratorios. Hai moitos nenos con dificultades para respirar? Non, moitos non. Tú dices, se alguno está enfermo, que le cuesta, a onde ten que ir? Pois ten que ir, eu en principio diría ou o médico de cabeceira ou o pediatra de cabeceira. Por que? Porque problemas para respirar, ao mellor é unha cousa sinxela. Se fora unha cousa complicada, ese médico de cabeceira ou ese pediatra de cabeceira, claro que vai no derivar, vai no mandar ao hospital, onde xa se poden facer estudios máis complexos e con máis equipamento e máis cousas. Pero, en principio, creo que os nosos nenos teñen bastante boa saúde. Me dá a impresión, Pregunta por aí. Bueno, vou a romper o xeo. Na actualidade, a percepción social sobre a función política, moitas veces por determinadas circunstancias, sobre todo de falta de formas dentro do Parlamento, que saen nos medios de comunicación, fan un pouco alexarse a xente da realidade e da importancia do que pasa dentro do Parlamento. Vostedes, por exemplo, dende a mesa do Parlamento e dende a presidencia, como xestionan eso cando hai xente que falta o respeto, incluso utilizan uns tonos despectivos con respecto a outros? Que mecanismos tenen desde a presidencia do Parlamento para poder parar eso e intentar transmitir esa imaxe distinta, para a imaxe real do que se fai no Parlamento? Bueno, esa quizá a función máis complexa. Nos plenos, que cando estamos 75 diputados, hai veces que, bueno, votamos ali moitas horas. O pleno empeza ás 10 da mañá e hai veces que terminamos ás 8:30 da tarde, con un descanso de unha hora e pico para comer. Eu entendo que a veces eso é moi tedioso, moi aburrido. Os debates son moi... a veces son ásperos, son debates que non son incluso demasiado agradables para escoitar. E iso genera certa inquietud. Pois imagínate o que os teño que papar todos, porque teño que estar ali, porque esa é a función, pero bueno, isto é, como digo eu, é voluntario, que non quere que non o faga. E a mí particularmente me gusta. Cando un diputado, eu algunhas cousas as permito, porque tamén entre eles teñen o seu intercambio e deixalos nun momento de distensión. O presidente debe de saber cando debe de cortar eso ou cando non debe cortar. E xa nos conocemos todos. Eles me conocen a mí e eu os conozco a eles. Porque eu... Non, eu non saco látigo. Eu lles advirto, lle digo, chamo a orden por primeira vez, chamo a orden por segunda, e se non fan caso, expulso. Unha das cousas máis desagradables foi cando tuve que expulsar a Beiras. Pero non siento, por moito Beiras que sea, no Parlamento non se pode faltar ao respecto a nadie. E eu expulsei. E a mesa expulsei nun xeito directo e ademais le puxei unha sanción económica. O presidente nisso non pode temblar.
O que si temblas estás perdido. Entón, hai determinadas expresións que eu non vou, me conocen, e eu os conozco eles, non o fan, tamén teño que dicir. Eu non tolero o insulto, eu non tolero a utilización dun xeito despectivo de algo que teña que ver coa saúde mental, que é moi típico dos diputados en utilizar isto. Está usted paranoico perdido, está usted esquizofrénico perdido. Eso comigo non o fan, porque veño de onde veño, e sei o que lle molesta isto aos familiares que teñen algún paciente con patología de saúde mental. Entón, eso aí, hai determinadas líneas que eu non lle permito. Desde o principio foi así, e creo que neste momento podemos dicir que tampouco temos un parlamento demasiado crispado. Outras etapas era quizá máis, salíamos máis nos medios por provocar determinadas alteracións, barullo. Hoxe pode ser accidental, pero así feito grave, desde que eu estou agora como presidente, salvo expulsión de Beiras, só expulsei a outro diputado por reiteración, interrumpir permanentemente a outro diputado, pero despois de 3 chamadas a orde. En Beiras foi unha expulsión directa, porque un diputado, por moito que sea o señor Beiras, e respetando a súa edade e a súa trayectoria política, un diputado non pode ir cara ao escano de outro diputado con intención de amenazar ou de agredir, pois non se pode consentir, porque senón isto acabamos sendo un parlamento como eso. Non, entonces, nese sentido, como xa nos conocemos, eu levo aí preto de 24 anos, xa os conozco a todos os diputados, eles me conocen a mí, e creo que neste sentido estamos, non teño que ser como estamos funcionando neste momento. Eu quería preguntarlle, polo que comentou mentre estaba explicando todo, desa posibilidade a través de internet de facer propostas cando están facendo unha lei, non? Dende cando funciona eso, onde podemos entrar? Tamén quixera saber se hai moita xente que fai propostas, como se pode facer? Iso é a través da nosa páxina, a páxina web, o apartado é Lexisla con nós. Entonces, se unha lei está en tramitación, a lei ten, a elaboración dunha lei ten varias fases. O goberno a presenta, no pleno se presenta no plenario, pode suceder que os grupos lle presenten enmendas á totalidade desa lei, e se se aprobara unha emenda á totalidade, automáticamente a lei ten que ser retirada. Pero, se non se aproba a emenda á totalidade, leva o trámite normal e pásase o que son emendas parciais, que é emendas ao articulado. Unha lei suele traer artículos, 15, 20, 7, depende do número de artículos, cada lei ten os seus, e aí é onde se constituye unha ponencia, que están representantes dos distintos grupos políticos. Entonces, a partir de aí, un ciudadano entra na páxina web e, se quere formular unha proposta, a última que entrou foi unha sobre portos. Lanza a proposta. Eso se ve, nós ya pasamos a todos os grupos. Se algún dos ponentes considera que esa proposta que lle foi remitida é interesante, contacta a través do seu correo electrónico, e esa ponencia, esa proposta que fai o ciudadano, se se considera interesante, e o ponente a ve tamén interesante, se incorpora a lei. Eu incorporei aquela. Non foi a través de Lesgal, o sea, de Lexisla con nós, sino que foi unha conversación informal na calle. Esa señora era unha amiga miña, que é Amelia Belmonte, creo que conocedes todos, é moi conocida en Orense, conocida como a dama dos servicios sociais. Amelia Belmonte traballaba na Isiña, falleceu, xa sei que falleceu, o disgusto me levei eu con ela. E ela, un día na calle, foi cando me dixo eso: estades facendo unha lei que só pensades na morte dirixida aos hospitais. E a lei xa estaba en tramitación, e automáticamente o que fixen eu é incorporar a proposta que ela me dixo. E os outros grupos saliron ben e saliu aprobada por unanimidade esa proposta. Hoxe está incorporada na lei. Os nosos médicos poden, o médico de primaria, poden facer sedación paliativa, sedación na agonía. Entón, o mecanismo é a través da páxina web do Parlamento, ou que está aberto tamén,
si sabes quen é o ponente, que eso se publica, os ponentes das leyes, todo no Parlamento ten que ser publicado. O noso portal de transparencia, sábese hasta a miña agenda, no Parlamento é todo visible, non hai nada que non se poida. Entonces, se tú sabes quen é o ponente, outra opción é que te dirijas a calquera dos ponentes que compoñen a lei, como vanche ver o nombre, ponente, diputado tal, ponente, diputado tal, consigues o correo electrónico dille, lanzas un escrito, e o ponente, se o considera interesante, contactará contigo, terá unha entrevista, ou, se a manda redactada, e a considera interesante, terá que che pedir permiso a ti, ou se a queres incorporar, e a podes incorporar. Ese mecanismo está funcionando razonablemente ben. Perdón, sí. As propostas que se fan sempre preséntanse sempre, ou non, o sea... Incorporas a lei. Sí, a lei. Incorporas. Por exemplo, esta da Amelia del Monte, aí sí que... Aí non hai que decir proposta que formulou, non. Esa proposta é incorporación do ponente e ao aprobarse por todos os ponentes e por a comisión, queda incorporada no artículo correspondiente. Entón, aí obligounos a crear, no caso concreto dos enfermos terminais, un artículo novo que decía: tamén os médicos de atención primaria poderán aplicar, no caso que sea tal, a sedación paliativa e a sedación na agonía, porque antes só estaba pensado para os médicos dos hospitais. Entón, se incorpora a lei e queda aprobado e é de trámite, eso queda como mandato de lei, se pode facer, claro. Xa se leva feito, en Portos hubo moitas, no tema dos animales de compañía tamén, hubo moitas incorporacións, na dos enfermos terminais tamén houbera moitas, hubo outra lei, na lei da lusofonía, o aproveitamento do idioma galego e o idioma portugués, tamén hubo moitas aportacións de ciudadanos e algunhas se incorporaron, e tamén creo que nunha lei sobre a renda social tamén algunhas cousas se aprobaron. É un mecanismo aberto reciente, non levamos moito tempo con isto. Creo que en torno ainda non fixo 3 anos. Pero é un mecanismo novedoso ben valorado por a xente. Dito que ten que ser cousa que supoña un beneficio para a sociedade. Claro, unha lei que suele ser o goberno, máis ou menos leva pensado casi todo, pero sempre hai algo que os do goberno non ven, nin os diputados non vemos, e aí é onde entrade vos. Cousas ao mellor, este caso dos enfermos terminais, eu, hasta como médico, eu digo, pero parece mentira que non hai pensado nesto, e efectivamente, morre se xente na residencia da terceira edad, non se van a morrer se hai moita xente maior, é que non se poida nun proceso ter que andar desplazando o paciente desde unha residencia para levarlo ao hospital para que lle axuden. Que favores lle estamos facendo nós tamén ao hospital nese sentido, porque estamos evitando que non teñan unha congestión de pacientes, porque os estamos atendendo en outro dispositivo, e mellor atendidos porque están ali no seu medio. Eu creo que foi unha aportación moi boa esa. O sea que eu vos animo que participedes, claro, participar con cousas lóxicas. Si tú pos agora, bueno, pois eu quero que a Ourense lle suban a renda de inserción social, porque lle suban a eles 2.000 euros e os de Lugo que lle vais en 3.000. Bueno, pois eso non che van, pois non hai que presentar cousas normais. Nese sentido, Hola, buenas tardes. En primeiro lugar, pois agradecer este tipo de charlas tan, bueno, pois que son didácticas de cara á ciudadanía, pois agradecerle ao representante de Queixumes e ao presidente do Parlamento pois que acerquen un poquinho as institucións á xente. A miña pregunta vai en función pois tamén da participación cidadana. Si considera como presidente do Parlamento que é suficiente a ferramenta de internet ou as medidas que están establecidas, ou, bueno, pois vostede, pois, precisamente como velador desa participación, desa representación que se vai ao Parlamento do Pobo, pois, si pudera ter alguna inquedanza por implementar alguna medida máis de participación cidadana. Esa é unha parte da pregunta. E outra,
Descoñezo se aquí en Galicia existe tamén a prerrogativa que hai a nivel nacional de que calquera cidadán a proposta dun grupo parlamentario poida ser investido presidente. É unha anécdota porque nunca se produciu, pero teño entendido que a nivel nacional existe, non sei se en Galicia tamén. Gracias. Primeiro darche as gracias, porque, eu tamén vos teño que dar as gracias porque este tipo de charlas, ao tempo que son divulgativas e se conoce mellor a nosa institución, a min particularmente tamén me sirve para esa idea que estamos pondo en marcha, ese proxecto, pois de alguna maneira que a xente fale máis del e que nos reclamen para ir a máis sitios, porque a canto máis sitios vayamos será un Parlamento moito máis aberto. Entón, por iso, nese sentido, tamén por dar gracias por invitarnos a esta charla. As medidas que temos implantadas de participación ciudadá, que son fai 3 anos, se pode implantar algunha máis, posiblemente. Unha é preguntas, por exemplo, ao goberno. A pregunta ao goberno, un ciudadano pode preguntar ao goberno. Claro, dices, sempre que a compre un diputado. Pero imaginemos que ningún dos 75 diputados compra esa pregunta e non a formula. Esa pregunta perdeuse. E a veces hai preguntas que por incómodas ningún diputado acolle. Entón, ao mellor, qual podría ser o mecanismo aí? Todas as preguntas que se formulen, que formule a ciudadanía, ter 2 mecanismos. Un, ao plenario as que acepte o diputado, que é o que ten que preguntar ali. Pero as que non vayan ao plenario, poder tramitalas a través da Comisión de Peticións, que está establecida no Parlamento, donde o Goberno podría dar unha resposta por escrito sobre esa cuestión. Home, eso tamén necesitaría un proceso de cribado da pregunta, porque hai algunhas preguntas que xa non nas podemos nin tramitar. Algunhas incluso poderán ser incluso ofensivas, claro. Entonces, sempre ten que haber algo que controle que determinadas preguntas ao mellor non se traen. Ora, abrir eso a que se poidan formular preguntas ao goberno a través de un mecanismo e que vía contestación por escrito se poida tramitar é un asunto que podemos pensar. Eso se podría pensar. Ora, o de lexisla con nós me parece moi interesante, que a xente, porque a nosa página web do Parlamento é moi completa, nese sentido, nós somos os que vigilamos por a transparencia, somos os primeiros que temos que ser transparentes. Entón, nese sentido, eu creo que aí eso está funcionando discretamente. E, polo tanto, de momento esas están ben, pero podíamos ir camiñando a esa que comentabas tú. Sobre outro suposto, non, no Parlamento aquí non é posible. Para ser presidente da Xunta hai que ser diputado. E para ser diputado, isto comento porque é un asunto que todos vades a saber ao que me refiro, ainda que non o diga, porque tampouco estou xeiqueo nunha charla política. Pero a condición de diputado no Parlamento galego, como no resto dos parlamentos do Estado español, porque eso sí que o conozco, adquírese de forma presencial. Tú tens que estar ali no hemiciclo e a escoitar como o presidente do Parlamento che pregunta: xura ou promete acatar a Constitución e o Estatuto de Autonomía, sí ou non? Aí non cabe enviar un fax, non cabe enviar un correo electrónico, ou estás, danche hasta 4 plenos, desde que eres elegido, desde que tes a acta de diputado que che dá a Xunta Electoral, tes 4 plenos, que son tempo suficiente, para adquirir a condición de diputado. Se nesos 4 plenos non adqueres a condición de diputado, bueno, pois non podrás ir aos plenos, eres diputado igual, pero non eres diputado pleno. E entonces eso non podes entrar no plenario, non podes votar, perdes todas as prerrogativas de diputado, pero a acta non, porque a acta é porque eres elegido, pero ten que ser ali no Parlamento galego, tens que estar presente. Se tes a mala suerte de estar enfermo e en 4 veces, pois non poderías. Isto é así, está así legislado. Se o presidente da Xunta, por exemplo, despois de haber sido elegido diputado, ten que ser investido presidente. Se neses 4 plenos non colle, non adquire a condición de diputado, por un proceso que sei,
non podría ser presidente da Xunta. En Galicia é necesario ser, en Galicia, en Cataluña e en outros parlamentos, en outras comunidades autónomas. É necesario, é obligatorio ser presidente, ser diputado. No Estado non. Acábalo de ver. Sánchez non é diputado. E é presidente do goberno. Xa houve outro candidato que tampouco era diputado, pero non saliu, que era Hernández Mancha, non sei se vos acordáis, que non era diputado. ¿Alguna pregunta más? Sí. Muchas gracias. En principio, hablabas de los diputados y bueno, yo eché las cuentas así un poco por encima y salen pues a una media de unos 20.000 euros al mes. ¿Puede ser? No. Pues usted dijo que el presupuesto de cada diputado era 250.000 euros al año. Perdón, lo que nos cuesta. Lo que cuesta al erario público. Al erario público. Y entonces, un poquito si pudiera decir cuánto es lo que tienen de sueldo, cuánto es lo que ganan, porque claro, aún me sigue pareciendo un desfase grande con los demás, porque estamos con estas precariedades, sobre todo en el estado de investigación, en otros capítulos que hay, donde están pues con unos salarios pues tercermundistas casi. Y en este caso también decir qué obligación tienen los diputados de asistir a los plenos, cuántos son, un poco para echar cuenta de la valoración de su trabajo comparado con uno de otro gremio. Vale, muchas gracias. Vamos a ver, un diputado custa ao eraldo público 235.000 euros en Galicia, que é o resultante de dividir o presuposto do Parlamento por o número de diputados. E por que dicimos isto do número de diputados? No Parlamento hai 80 funcionarios que tamén cobran ese presuposto. Pero a función que teñen todos os que traballan no Parlamento só é unha, que o diputado faga correctamente o seu traballo. Por iso decimos que no presupuesto aí está incluído o que cobran os letrados, o que cobran os auxiliares, o que cobran os ujiares, o que cobran os de mantenimiento. Ora, decidimos custe por diputado? Pois sí, porque como todo é para que o diputado faga o traballo ben feito, dividimos o presupuesto total do Parlamento por o número de diputados e salen os 235.000. Aí vai a auga, a luz, o mantenimiento do edificio, o papel, todo. Todo eso é o que custa. Eso non é o que cobra, A interpretación. Pero por eso é ben matizable. Un diputado no Parlamento ten un sueldo fixo e un sueldo que é variable en función do sitio desde onde ven. E se paga 0,19 por kilómetro. Un diputado que vai desde o barco de Valdeorras, o hai, neste caso concreto hai un diputado, págase 0,19 por kilómetro ida e 0,19 por kilómetro volta, multiplicado por o número de kilómetros que hai desde o barco hasta Santiago de Compostela. E un sueldo fixo que depende se ten, non che pode dicir o que gana exactamente un diputado, porque uns os hai con dedicación exclusiva ao Parlamento e outros non teñen dedicación exclusiva. Hai algúns que cobran a mitad porque non están íntegramente dedicados ao Parlamento. Por exemplo, hai algún médico que solamente vai a pleno e a comisión, pero depois compatibiliza o seu traballo a nivel privado ou a nivel de un hospital. Entón, eses só cobran a mitad do soldo, porque non teñen dedicación exclusiva ao Parlamento. Pero o soldo dos parlamentarios é público. Está na página web. Nós temos que publicar o que cobran todos os diputados ao ano. A media, por non dicir unha cousa que sea exagerada, por iso non quero dicir que cobra exactamente un diputado. A media está entre uns 50 e 57.000 euros ao ano. É o que cobra un diputado. Brutos. Isto é a media, Depois, claro, a mí me teñen preguntado. Eu non preguntei, preguntar qual é o sueldo do presidente. O
Só que o presidente do Parlamento é público. Incluso xa me fixeron unha entrevista medio encerrona, porque me dixeron que eu tiña unha nómina moi alta. E lle dixen, pois sí, é unha nómina boa, magnífica. E dixen, non vou agora... E a ela veña a preguntarme e ao final lle dixen, miña nómina é boa, pero por que non me pregunta usted cal era a miña nómina antes de entrar no Parlamento? Porque era moito máis alta. Porque, bueno, ofrecía un posto de responsabilidade porque era director, neste caso era director de aquí do Hospital de Ourense. Entón, eso non che pregunta, eso vai. E, ademais, me añadiu unha cousa que non, nin eu había dito. Eu dixen, o que ten que facer Feijóo é subirse a él. Non, eu nunca dixen, como se me vai a ocurrir dicir tamaña barbaridade. Nunca na vida se me ocurriría a mí dicir eso. Feijóo ten unha nómina, pois posiblemente que non está de acordo co nivel de complejidade que ten o seu posto. Eso foi o único que lle dixe. Porque, claro, Feijóo ten unha nómina que para ser un presidente da Xunta coa dedicación que ten e coa complejidade que ten ese posto, que é o máis complejo que hai, pois eu creo que é unha nómina que realmente, pois, non está, debería de ser un pouco máis alta. Foi o que dixe, pero non dixe nada máis. Entón non son capaz de cambiar a nómina de Feijóo. Bueno, vamos a ir coa última pregunta, despois seguramente vamos a facer unha visita tamén guiada, vamos a ver, e depois seguramente nos vai a atender de maneira xa máis privada calquer pregunta que lle teñades que facer. Vamos coa última pregunta. Bueno, eu son Manuel Blanco de Larín. En primeiro lugar, darlle gracias pola súa proximidade, xa conocí o seu talante. É moi importante que a máxima autoridade de Galicia pois teña este talante, a veces que está máis abaixo copen un pouco. É moi importante, estou moi contento por min e por a xente da rúa de Madrid. É moi importante. A continuación pedirlle que nos dé unha charla. Bueno, eu son dunha aldea de Larín, temos un museo, unha asociación cultural que o Xan Antonio conoce ben, a maior parte dos que están aquí tamén, que é o Museo Casa do Patrón de Larín. Temos un auditorio, encantaríanos que nos viñera a dar unha charla deste tipo. É unha aldea, pero aseguraremos que teña un auditorio adecuado, que teña un quórum de xente mínimo visitado. Queda xa invitado e logo facemos formalmente o xeito que se canta. Gracias. Se xa ahora nos ponemos de acordo, buscamos un día que nos encaixe ben, sin problema. Si a mí, eso nos fan un favor. Canto máis sitios vayamos contando o que é o Parlamento e o que facemos no Parlamento, é un favor que nos están facendo. A mí e aos diputados que están no Parlamento, e non só a mí, a todos os diputados, que se conozca o traballo que facemos aí. Isto é unha maneira, así un pouco tal de contalo, pero é moi importante que se faga. Moitísimas gracias, señor presidente don Miguel Santalices. Eu creo que se merece un fortísimo aplauso por a súa deferencia, por a súa atención. En nome de Consumo das Minas, darle un máis sincero agradecemento, porque para nós, como dixen durante estes días en redes sociais, etc., probablemente é a visita máis importante que levamos tido dunha institución, dun presidente, e me alegra que despois desas visitas que tivo connosco, nos recibiu no Parlamento e despois recibiu a todos os artistas internacionais, que foi en sábado incluso e tivo que ir, pois a verdade é que creo que se entablou unha relación moito máis cercana, e isto para nós é realmente importante. Decirte que tanto para vostede como presidente, como para vostede persona, ou para os membros do Parlamento Galego, esta que é unha casa humilde de cultura, pero con moitísima ilusión, estará sempre a súa disposición. Moitísimas gracias, Miguel Santalices. Le vamos a convidar a que se vaya para ese asiento, pero vamos a terminar con unha muñeira. Antes de nada, tamén quería pedir un aplauso para a xente que fixo posible isto tamén, que están traballando na sombra para que as luces estén no seu sitio, para que as grabacións todas estén. Entonces, tanto para Lucas, que está aí con cámara, para Carlos Pérez, para Manuel, que está con fotografías, para Luis Alejandro, que está aí, para Mariluz, Mari, Mabel e a xente que hoxe pudo estar aquí para tocar. Entón tamén lle vou a pedir un forte aplauso para eles. E que entre a música e os bailarins que aí entran, porque vamos a interpretar
para rematar unha peza que se chama Muñira de Romeor, e despois vamos, unha vez rematemos, todos aqueles que queiran poden vir connosco porque vamos a facer unha visita guiada ás dúas plantas do Centro Cultural, que por suposto están abertas a todos ustedes. Moitísimas gracias a todos os asistentes, porque este é un centro que nos gusta tamén. O presidente quere que se coñeza o Parlamento, nos queremos que se coñeza este centro tamén, para que o disfruten todos os ourensáns e ourensanas. Moitísimas gracias. Raparigos, que vamos ou non vamos? Esa